Podemos. Bueno, pois moi bo día e moitas gracias por asistir a esta rolda de prensa que celebramos pois unha vez xa constituída esta mesma mañá a Comisión de Investigación sobre a contratación pública da Administración Autonómica, sesión desta comisión a que procedemos a elección tamén da súa mesa, que, como saben, estará presidida pola deputada do Grupo Popular, dona Elena Candia, como vicepresidenta tamén do Grupo Popular, Carmen Pomar, e o deputado do BNG, Luís Bará, como secretario da mesa. Dende o Grupo Popular afrontamos esta comisión de investigación con interés, con gran interés, con ánimo de traballo e dispostos a poñer todo da nosa parte para botar abaixo todas e cada unha das trolas e bulos que dende o BNG e o PSDG están intentando trasladar á sociedade galega sobre a construción do Hospital Público Álvaro Cunqueiro e sobre as contratacións realizadas pola Xunta de Galicia. Porque estamos convencidos de que tanto a documentación que se aporte a esta comisión como o testimonio dos comparecentes que pasarán pola mesma permitirán poñer de manifesto a excelente xestión que a Xunta está a facer dos recursos públicos de todos os galegos. O que resulta sorprendente, ou non tanto, coñecendo de quen ven, é a actitude contradictoria do Bloque Nacionalista Galego, que por unha banda leva días exixíndonos acelerar os prazos relacionados con esta comisión, pero que hoxe mesmo solicitou ampliar eses mesmos prazos, argumentando que necesitan tempo para realizar unhas enmendas, literalmente as normas de funcionamento, que, por certo, a señora Pontón adoptou esta mañá ante os medios de comunicación, sen que fose acompañada esta declaración de rexistro algún. Por lo tanto, eu solicitaría á deputada máis veterana desta Cámara un pouco de coherencia para que non incurra ao mesmo tempo na solicitude de recorte e ampliación de prazos e tamén un mínimo rigor, porque nin o Grupo Popular vai presentar unha proposta de normas de funcionamento, esa é unha función que lle corresponde aos servicios da Cámara e non a este grupo, e, polo tanto, non existe posibilidade de presentar ningunha emenda, senón suxestións por parte de todos os grupos parlamentarios que o consideren oportuno, e nos valoraremos tamén se facemos algunha. O BNG debería deixar a un lado o seu autoritarismo e asumir que estamos nun Parlamento democrático que se rexe polas normas previamente establecidas e de acordo coas maiorías xurdidas da forza das urnas. O que deixan claro as declaracións da oposición é que xa teñen escrito o guión desta comisión de investigación e pretenden impoñer as normas de funcionamento, o plan de traballo e, desgraciadamente, tamén as conclusións da mesma. O Grupo Popular, en cambio, prefire agardar os informes dos servicios da Cámara para establecer as normas de funcionamento, agardar as propostas de plan de traballo para facer unha valoración da súa pertinencia e, de onde logo, esperaremos ao final dos traballos para poder escribir unhas conclusións coherentes. Esa, cremos, é a diferencia entre unha comisión de investigación para coñecer a verdade e unha caza de bruxas para impoñer os bulos que os partidos da oposición levan espallando durante anos sen máis proba que os seus propios prexuicios. Reitero, o Grupo Popular vai facilitar e axilizar con todo o que estea a nosa man a celebración desta comisión de investigación, co obxectivo de que as galegas e os galegos coñezan a realidade do que está detrás do modelo de financiamento e funcionamento do Hospital Público Álvaro Cunqueiro e das contratacións realizadas pola Xunta de Galicia, porque non pararemos de manifestar o noso orgullo pola posta en marcha en Vigo dun dos mellores hospitais de Europa nun momento de fonda crise económica e que permitiu, ademais, afrontar a pandemia nas mellores condicións de atención sanitaria para os veciños de toda a área sanitaria de Vigo. E rexeitamos calquera manobra da oposición nacionalista e socialista para poñer en dúbida a boa xestión dos gobernos do Partido Popular de Galicia na Xunta, co único obxectivo, por certo, de tapar os escándalos que afouga pouco a pouco ao actual goberno de España e por enriba de todo o seu máximo responsable, o señor Sánchez, e o seu entorno familiar. Pero falando de mentiras e de argalladas da oposición, para trasladar aos galegos unha perspectiva de futuro totalmente allea á realidade, Idesme permitir facer unha referencia ao informe que onte presentou o Foro Económico de Galicia sobre o impacto económico para Galicia da extensión dos sistemas de concerto. Unha fórmula do concerto que, como todos sabemos,
é a Biblia do Bloque Nacionalista Galego en materia de financiamento autonómico. Partindo da base do prestixio dos autores deste informe do Foro Económico de Galicia, don Santiago Lago e don Xoaquín Fernández Leiceaga, creo que pouco sospeitoso das súas procedencias e preferencias políticas, que están bastante alonxadas do Partido Popular, as conclusións do informe son claras respecto da proposta do cupo defendida polo Bloque Nacionalista Galego. No caso de que o sistema de concerto se generalizase en toda España, Galicia perdería nese novo sistema 2.128 millóns de euros se a cota se realiza en función do Produto Interior Bruto ou 2.647 millóns se o cupo se calcula en función da poboación. Pero o que é máis preocupante, porque é o que está máis próximo de facerse realidade vista a situación política e a debilidade do goberno do señor Sánchez, chantaxeado permanentemente, sometido permanentemente aos intereses do independentismo catalán, é que de levarse a cabo o acordo entre socialistas cataláns e Esquerra Republicana de Cataluña para facer presidente da Generalitat o señor Illa, Galicia vería reducidas as transferencias que recibe nun 6,27%, é dicir, 634 millóns de euros. Señores do BNG, deixen de facer o caldo gordo aos seus aliados independentistas cataláns e, por unha vez, aínda que sexa por unha vez, defendan os intereses verdadeiros de Galicia para que a nosa comunidade non saia prexudicada polos intereses doutras comunidades. Abandonen a súa idea nefasta de que Galicia conte cun cupo, porque se ten demostrado que sería enormemente prexudicial para o conxunto da economía galega. E por unha vez, recoñezan que están fondamente equivocados e que as súas propostas non son máis que pasos atrás e prexuicios para Galicia e os galegos. E que decir dos socialistas galegos, sumisos ao señor Sánchez e ao seu goberno, respaldando todas e cada unha das súas decisións, a pesar do prexuicio que supoñen para Galicia. Ben no ámbito económico, como ser o acordo acadado co independentismo catalán en materia de financiamento, ou no ámbito das infraestructuras da comunicación, e creo que hai vos exemplos, tanto no estado das autonomías de conexión coa meseta ou na nefasta xestión do AVE, ben na sanidade, rexeitando as propostas que se fan desde Galicia para incrementar o número de médicos especialistas, sen esquecernos, por suposto, dos máis de 2.500 millóns de euros que nos adebeda o Goberno central pola prestación da dependencia. Cifra, por certo, que sigue a incrementarse día a día ao negarse a aportar o 50% que lles corresponde no cumprimento da lei de dependencia. Desde o Grupo Popular e, por suposto, desde o Goberno galego imos seguir defendendo a reforma do sistema de financiamento autonómico. Pero unha reforma que saia de xeito multilateral e consensuado con todas as comunidades autónomas, no seo do Consello de Política Fiscal e Financeira, onde estamos representados todos, evitando calquera tipo de acordo bilateral e, ademais, unha reforma que achega a Galicia máis recursos para contar con maior capacidade financeira, atendendo as maiores necesidades de financiamento da nosa comunidade derivadas da dispersión e envellecemento da nosa poboación. E xa para rematar, poñerme a vosa disposición para respostar as preguntas que consideres oportuna, quixera trasladar tamén o meu apoio e solidariedade ás deputadas e senadoras do Partido Popular, en especialmente a unha deputada de Ourense, Ana Vázquez, que no día de onte recibiron unha noxenta carta ameazante. Como ben responderon onte, este tipo de acción realizadas polo mellor exemplo de persoa cobarde non van servir de freo á actividade exemplar que están levando a cabo as deputadas do Partido Popular, denunciando todos e cada un dos desmáns que leva adiante o goberno do señor Sánchez para manterse no poder e para contentar os seus socios independentistas, cataláns ou vascos. Como se demostrou onte, por certo, chegando a ese acordo para modificar a Lei de Seguridade Cidadá, atacando directamente, debilitando as actuacións dos profesionais das forzas de orde público para favorecer só a quen ten a amenaza e socava a autoridade como maneira habitual de facer política. Nos rexeitamos rotundamente este tipo de accións ameazantes, veñan de quen veñan,
veñan con independencia dous destinatarios que sexan. Nos gustaría, e seguimos á espera tamén, de que as demais forzas políticas manifesten públicamente a súa solidaridade coas deputadas e senadoras do Grupo Popular, porque aquí parece que só doen certas actitudes cando as afectadas están máis próximas ao ideario político que cando lles afecta a persoas que legítimamente pesan distinto, sobre todo se estas últimas están relacionadas co Partido Popular. Pola miña banda, nada máis, poñerme a vosa disposición por si considerades necesaria algunha aclaración ou algunha pregunta relativa a estes temas ou calquera outro. Non sei se pode aclarar se finalmente o señor Núñez Feijóo e o presidente da Xunta estarían dispostos a comparecer. A día de hoxe, nin sequera, como dixen antes, temos proposta de normas de funcionamento, pois comprenderán que primeiro van as normas de funcionamento, unha vez aprobadas abrirás un plazo para o plan de traballo e cando coñezamos as propostas de todos os grupos respecto do plan do traballo, pois tamén manifestaremos as nosas preferencias, as nosas propostas e a nosa valoración sobre o que fagan os demais. Bueno, cando falo de normas preexistentes me refiro ao regulamento da Cámara, onde xa está previsto cal é a composición, cal é o funcionamento ordinario. E respecto ás normas de funcionamento das comisións de investigación, creo que hai unha longa trayectoria de comisións de investigacións, propostas que foron realizadas respecto das normas por parte dos servicios xurídicos da Cámara, e entendo eu que as mismas normas que vaían para facer unha comisión de investigación durante un goberno bipartito ou durante todos estes anos de goberno do Partido Popular deberíanlle servir a todos os grupos tamén agora de abordar esta comisión de investigación, salvo que non se pretenda levar a cabo unha investigación e o que se pretenda, como dicía antes, é unha caza de bruxas. Pero para cazas de bruxas ou para circos que non conten co Partido Popular, para investigar cada unha das dúbidas que se verteron encima da mesa e clarexar cal foi a actuación da Administración Pública, para iso van a ter a máxima colaboración deste grupo. Volvo a repetir, eu creo que as normas están claramente definidas, porque así se fixeron todas as comisións de investigación nesta Cámara. Non sei se iso é o que se pretende, pero en todo caso, volvo a repetir, a xente que vai ser citada ten unha serie de dereitos que lle asisten, ten unha serie de obrigas que ten que cumprir, e todo isto está marcado no marco regulamentario establecido no Parlamento de Galicia. Entonces, cando se fan según que propostas, debería de medirse ben as consecuencias, porque creo que poden amosar un certo descoñecemento, non só do funcionamento do Parlamento, sino dos principios básicos de calquera democracia. E eu escoitei hoxe algunha cousa que, en fin, me sorprende. Pero como dubido que iso se traslade a unha proposta negro sobre blanco, esperarei a coñecer esa proposta que fan os grupos e entonces a valorarei. Pero, en fin, cada un saberá o que propón e como propón. Para? Bueno, volvo a repetir, nos estamos intentando acelerar os plazos porque iso foi o que se nos solicitou. Nos queríamos que o prazo para a presentación das suxestións para normas de funcionamento vencera o martes. Sorprendentemente, se nos pediu a ampliación en 24 horas, a pesar de que algúns grupos parecen ter claro cales van a ser esas suxestións. Non entendemos o porqué. Nos vamos a intentar, volvo a repetir, acurtar os prazos e que isto se aclare o antes posible. Cóstame moito pronunciarme sobre unha data de finalización porque nin sequera coñezo cal vai ser o volumen dos traballos que se propoñan. Oxe, se entendín ben, algún grupo decía que iba a propoñer un traballo e uns comparecentes moi amplos. Descoñezo cal é o número que reflexa esa amplitude, pero cando coñezamos, valoraremos a súa pertinencia e a partir de aí intentaremos axilizar no máis posible as comparecencias que se produzan canto antes e que nos permitan abordar
no prazo máis breve posible pois a elaboración desas conclusións. Volvo a repetir, nós estamos moi seguros de cal foi a actuación que fixo o Goberno galego, polo tanto, somos os primeiros interesados en que quede clara canto antes. Algúnha cousiña máis? Oye, pois moitísimas gracias e vámonos vendo en seguintes cintas, vale?